Bos días, galegos. Aquí, sempre en Galicia. Audición radial ao servizo do arte e da cultura do povo galego que dende o 3 de setembro de 1950 é transmitida todos os domingos. Que tal, amigos? Moi bons días. Aquí estamos sempre en Galicia, nun día ventoso, frío, choiva, cuberto, nuboso, eu que sei, 13 grados de temperatura. En Galicia a temperatura actual é de 18 grados. Está comigo Ana Lorenzo, temporal de Santa Rosa, Sí, non? hola, bons días. Non, eu estou moi leda, moi contenta porque xa rematou agosto. Que mes tan longo agosto. Claro. Estamos en setembro, por fin. Exactamente, mes de setembro, entramos no mes de setembro, ou os ríos enchen, ou a auga escasea, alá en Galicia. Mes de sementar o liño, o trigo e as fabas. Pero tamén é un mes especial para sempre en Galicia porque o día 3 de setembro, o martes, estamos de cumpleanos. 74 pirulos. 74 Empezamos. anos. Foi o primeiro homenaxe que se lle fixo ao noso guieiro Castelao. Sempre en Galicia, cumprirá este martes día 3 74 anos de vida nas ondas radiales. Castelao había morto en xaneiro, e ainda magoados coa súa ausenza, a súa limpa personalidade e a súa doutrina foi recollida por un grupo de galeguistas que traballaron con el man a man nese esforzo ímprobo de recuperar a memoria de Galicia en terras americanas, poñendo unha rayola de luz baixo os ceos azules transatlánticos. Embarcáronse, pois, na aventura de fundar un programa de radio que chegara a todos os fogares galegos, levando un alento, un luceiro que lle recordara a terra que deixaron atrás, ese berce nativo. Todo elo, amigos, axudado polas notas frescas das nosas muiñeiras en Xebres e a voz digna, varonila, entusiasta do noso recordado Manuel Meilán, que aínda se escoita. Aquel bos días galegos tronaba no éter uruguayo, templando as vaguas das horas tristes, dos adioses daquelas familias que desembarcaban no porto de Montevideo en busca de un porvir, en busca de pan e de vida. E detrás dese saúdos casi sacrosanto viñan os editoriais do El Celso Luís Tobío, un galego con cultura sin límites, intentando dende os micrófonos levar unha luz que transformara a nosa terra en unha terra de liberdade no contexto social, cultural, económico e político, en un país como Galicia, que aínda hoxe non acadou unha estabilidade excesiva. 74 anos despois, sigue sendo Montevideo ese santuario da nosa memoria cultural,
con un centro galego que acaba de cumprir 145 anos de vida, e con un patronato donde a nosa cultura ten o seu acougo e o seu berce en centos e centos de libros. E como non, esta raiola do noso idioma que é este programa de Sempre en Galicia, a balón celta de Cunqueiro, nunha santa compaña de mortos, pero de mortos que falan galego, porque aquí e desde aquí seguiremos conservando a nosa identidade e a cantura heroica da liberdade. Recordamos hoxe que celebramos 74 anos da nosa audición, aquel famoso discurso de Castelao no Estadio Centenario, o 14 de abril de 1943, tendo ao seu lado o Dr. Luís Valleverres. Cando daqui en máis se fale da libertad, Uruguai ocupará o máis noble lugar de honor. Amigos, escoitas, dicía San Martillo Dumiense que el gallego besa a su tierra e a sus hijos de la misma manera. É unha conxunción terra-home que lle imprime carácter á raza celta e que utiliza como un imán cando os fillos están lonxe. Pero tamén Castelao comparaba o suicidio da nosa lingua co derribo do pórtico da Gloria. El dicía, tamén están os peligrosos, os que odian o noso idioma por ideoloxía, dicindo que o castelán é a lingua do imperio, da nación única e sucedánea, sin darse conta de que si perdemos, estaremos perdendo o pórtico da Gloria. Por iso o esforzo dos fundadores desta audición coidaron e defenderon a nosa cultura, a nosa melosa fala, a nosa raza, a nosa idiosincrasia. O seu recordo é e será imorrente. Alfredo Somoza, diputado coruñense, presidente da Diputación en 1932, Manuel Meilán, lucense entrañable, Luís Tobío, diplomático e galeguista sin tacha, Antón Crestar, buscador de mundos e artista xenial, Pedro Couceiro, bioquímico e luthier, de renombre internacional, pero tamén don Xesús Canaval, empresario e filántropo, Emilio Pita, poeta e músico, fieles representantes todos dos valores máis nobles da nosa Galicia. Para eles, amigos, vai esta homenaxe nos nosos 74 anos de vida desta voz galega en América, voz que corre libre, sinceira, noble e con grandeza, espallando domingo a domingo a fala de falar, a fala bella dos nobres fillos de Breogán. E seguirá, e seguirá, e seguiremos sempre, sempre, sempre en Galicia.
Bergantiños es la ortopedia más completa del Uruguay. Todo tipo de prótesis, férulas y ortesis, miembro superior e inferior. Bergantiños tiene los técnicos más especializados para atenderlos en sus flamantes consultorios. Bergantiños, Chanay Joaquín de Salterain, teléfono 2400-2739. Hola, desde Cucha te queremos invitar a que formes parte de nuestra comunidad en YouTube. Cucha TV es nuestro canal de comunicación que te hará conocer de primera mano todas las novedades de tu compañía amiga. Suscríbete y hacé como miles de uruguayos que ya integran la gran familia de Cucha TV. Cucha, siempre iremos contigo. Amigos, en este noso 74 aniversario de Sempre en Galicia, pensamos que non podía faltar a primeira voz feminina daquele vello programa e conseguimos comunicarnos con ela. Con 90 niños ben levados, por certo, vive con un pé en Sarria e con outro pé en Barcelona, pero nunca deixou de estar atenta a todo o que acontece en esta tacita del plata. Pero, sobre todo, garda de por vida como unha xolla aqueles esforzados anos de loita sin descanso en defensa dos nosos valores desde estos micrófonos de Sempre en Galicia. Fai casi 40 anos que se foi para Cataluña, pero non foi quen de mermar o seu entusiasmo por Galicia. Mentras estaba en Uruguai, foi unha das fundadoras do Teatro Popular Galego, pero tamén do noso Patronato da Cultura Galega. Xa en Barcelona foi unha das fundadoras da Asociación O Penedo, a máis de colaborar coa Radio Miramar, charlas e encontros culturais de toda clase. É dicir, memoria viva da actividade galega en América. Toda unha vida de dedicación e entrega a Galicia. Yolanda Díaz Gallego, querida Sarriana, benvida ao teu programa de Sempre en Galicia. Moitas gracias, Toni. Teño unha emoción tan profunda, que apenas podo falar. E levo o Uruguai no corazón, igual que levo a nosa terra, pero todas as cousas sempre en Galicia, o Patronato da Cultura Galega, o teatro, bueno, todo en emoción, e todos vosotros. Por iso me aledo moito nesta data tan trascendente, 74 aniversario de Sempre en Galicia, de estar aquí falando con vosotros e falando para os irmáns galegos afincados en América. Yolanda, foches a primeira muller en falar galego na radio? Perdón, que canto? Pregúntoche se foches a primeira muller en falar, en levar a voz galega á radio. Canto, non te entendo, que me levou, é que non entendo esa palabra, non se óyese un ruido da radio. A ver, pregúntoche se foches ti a primeira muller en falar en galego na radio. Bueno, ahora sí, eu creo que sí, polo menos que falase tanto tempo, tantos anos seguidos, desde o ano 54 hasta febreiro do 78, en Sempre en Galicia, o teatro, bueno, todas as cousas que vosotros mencionasteis, e algunha máis, e sempre en galego, porque para min o idioma ten moitísima importancia. E creo que fun, polo menos, de falar de un xeito continuo a programación e todo en galego. Fun a primeira muller na radio en Sempre en Galicia. Como era facer radio con Tobío, con Couceiro, con Crestar, con Meilán? Bueno, estaba chea de emoción, de ilusión, de xente que había traballado moito por Galicia e que a radio foi motivo moi especial
polo pasamento de Castelao. Bueno, aí hai unha pequena historia afectiva, familiar, e traballei ben. Eu chegara de Galicia a Montevideo en decembro do 53, e no 54 xa estaba aí. Fun a coñecer a Meilán con un amigo uruguayo, a miña irmá, que nos mandou outro tal Veiga, galego, dono do laboratorio Icubita. Como Meilán era de Lugo, Veiga tamén, nosotros de Sarria, Lugo, funo a saludar, e aí quedei prendida, meu fillo como un imán. Entonces foi un traballo ben, seguro. Eu estaba as miñas cousas, sempre fui unha muller que me gustou cumplir co compromiso que contraía. A Tobío non nos víamos moito, eu falaba con el todas as semanas, porque no Banco de Galicia, donde eu traballaba, quedaba moi cerca de donde traballaba Tobío, e el me mandaba moitas veces a editorial escrita para audición, é dicir, había un trato normal. E con Meilán, pois estupendo, sempre falando de Galicia, sempre soñando, sempre agardando, sempre dicindo que algún día se cumpliríamos o que pensábamos, o que loitábamos, bueno, moita cousa. Con Couceiro, pois era un galego tamén, pero eu non entraba en tanta cousa desta, porque el tiña o seu laboratorio, os seus historias, o seu traballo, e a conversa era distinta, pero, bueno, era unha persoa correcta, nada máis. Fálame, Yolanda, fálanos da túa amistad con Otero Pedrallo e con Luis Oane. Bueno, con Luis Oane iba de Bos Aires a Montevideo, e sempre o invitaba a miña casa, ca muller, nos víamos e conversábamos e falábamos dos escritos. El nos axudou fondamente o patronato. Pereira e eu estábamos super agradecidos do seu traballo. Ti sabes das publicacións que facía o patronato os primeiros anos, as carátulas dos libros as facía el, e nos agasallaba o dibuixo que el poñía na carátula. Pereira decía: oye, témolo que guardar ben, porque o mellor hai que vendelo para facer as novas publicacións. Bueno, foi unha amizade moi grande, unha amizade ademais de sentimento galego, de compromiso. Nos gustaba moito a literatura, a poesía, eso nos achegaba moito, e tamén eu tiña moi boas relacións con Maruxa, a súa dona. E con Otero Pedrallo hasta fun a velo a súa casa aquí en Ourense, bueno, donde el vivía, moi ben. E, ademais, con Otero Pedrallo tuve unha relación de moita responsabilidade, que foi cando a historia de Galicia, que chegaron a un acordo con don Manuel Puente de Buenos Aires, que era o que poñía os cartos, a mandar a Montevideo, donde se editaron as dúas primeiros exemplares, o primeiro tomo e o segundo tomo. O terceiro foi despois en Buenos Aires. Había unha relación co Banco de Galicia, e unha historia que eu podo contar perfectísimamente. E tuve unha relación con el porque, bueno, mandaba os escritos para publicar en galego, moitos escritos feitos a man, non por el, por os colaboradores, xente das letras galegas. E eu, con permiso do xerente xeral do banco, contador Rodríguez López, e eu ia de mañán ao banco, eu pasaba a máquina para darlle o traballo para que se pudera publicar a historia de Galicia. Esa historia
non se acordou dun ano para outro, levou moitos anos por influencia de Castelao en Dom Manuel, porque Dom Manuel económicamente podía enfrentar eso. Bueno, aí hai unha historia longa que se fixo todo moi ben, todo moi controlado, e por sorte chegou a bon fin. E aí era o vencello que eu tiña con Otero Pedrallo do libro de isto, de si se publicaba, de si se poñía isto, de outro. E claro, que eu lle iba a decir a Otero Pedrallo, eso non. No, eu decía, bueno, así, tal. Recibía como órdenes sin cobrar nada. Todo eran unos tempos estupendos, estupendos. Yolanda, ¿ti crees que Galicia está en deuda con Uruguay? Sí, sí. Eu digo o que se fixo no Uruguai, aínda creo que foi onte que me atopei na rúa aquí en Sarria, do Concello de Sarria de Cultura, Mónica, e lles dixen, teño unha alegría moi grande, dice ela, e logo que che pasa? Dixen, chamaronme de Montevideo, porque eu a cuestión de Montevideo e dos galegos, que ben, e logo, bueno, empezamos a falar, e digo, canto lle debedes todos, todos, non só ao Uruguai, sino outros países americanos, os galegos residentes en eses outros países. E non, agora non sabedes do asunto nin a mitad. E o peor de todo, que non dicen a verdad. Se eu escribín ese libriño que creo que ti conoces, que se publicou este ano, non o pasado, fíxate, agardei 40 anos para facelo. E o fixen porque personas que creo que están capacitadas e saben de moita cousa de participación que fixo a colectividade galega de América, non a reconocen, é peor, o terxiversan e dicen ao revés. A mí me doi, de verdad que sí. Yolanda, pero bueno, pero mira, perdón a interrupción, non quero que isto sexa motivo de depresivo en nada. Hai que seguir loitando e a vida é así. E algún día se saberá e algún día nos considerarán como creo que deben facelo. No eso de gallego tal, gallego cual. De todos os galeguistas que conoceches, Yolanda, aquí en Montevideo ou na Argentina, cal foi o que emocionalmente máis te marcou? Mira, eu con Seoane falaba con moitísima confianza, Eu lle contaba isto, outro, el a min tamén. Entonces, eu tiña amizade con todos, pero quen emocionalmente me marcou e precisamente os encontros máis emotivos eran esporádicamente, porque non vivía en Montevideo, eran aí durante as grabacións en Sempre en Galicia. Foi Suárez Picayo. Suárez Picayo a min me contou todas as que el pasou. El estudiou o bachillerato aos 40 anos, todo eso. Me contou todo o que pasou. Era con unha emoción tan grande, era como se confesara e todo. Eu falaba con el como cos ollos abertos e os oídos atentas por todas as cousas el me decía. Eu decía, Galicia ten moito que cambiar. Yolanda, bueno, voute cortar porque, mira, acabamos de recibir un WhatsApp
de Virginia Pereira, a filla de Fernando Pereira, emocionada de escoitarte. De quen? Da filla de Pereira? Sí, Virginia Pereira. De Virginia Pereira. Oye, pois xa tes que falar con ela ou xa falache? Espera, mandounos un WhatsApp, vai contar, Ana, que di, Ana? Un abrazo muy cariñoso a Yolanda, qué emoción escucharla. Mira, ti sabes que hai varios, como casi un mes desde que cheguei a Sarria, que ando detrás dela ou da irmá Paula ou da nai, porque antes da pandemia eles me pediron que querían facer unha homenaxe a Pereira en Pontevedra e resulta que dice, escoitámoste a ti e sabes ti máis da vida do noso pai en América que nosotros. Fálanos. Entonces, dixo, facemos a charla en Pontevedra. Veu a pandemia e xa non se pudo facer. E agora non podo falar con elas. Chamo un teléfono e non me responda. Dille, se falades con ela, dille que estou agardando a chamada dela. Yolanda, vouche enviar xa nuns minutiños o teléfono de Virginia. Bueno, moi ben, gracias. Yolanda, que máis podemos decir de Sempre en Galicia? De Sempre en Galicia, podo decir que parte da miña vida. No Uruguai deixei parte da miña vida. No Uruguai aprendín a ser galega porque eu iba de Galicia para América, pero había estudiado en La Coruña, mi hijo, y tal y cual, y hablaba un castellano que rajaba y tal. Ahí aprendí a ser galega. E para aprender eso, para atornillarme a ese sentimento e sentirme realmente o que sou, non unha cousa emocional de hoxe si e mañá non, comprometida co futuro de Galicia, a nosa xente, rematar coa emigración. Entonces, había unhos vencellos que me axudaron a isto, ou que me abriron as portas. E esas son Sempre en Galicia e o Patronato da Cultura Galega. Ademais de outras cousas, por exemplo, no banco tiven un grande apoio que o transmitín en moita cousa até o patronato, bueno, moito para falar, pero de Sempre en Galicia eu o que quero é felicitaros de todo corazón, a ti e a todos os compañeiros, a todos. Felicitaros polo labor que estades a facer e desexar un futuro. E cuidar moito iso e preparar xente ao vosso redor, que Galicia ten que seguir para adiante. Felicitacións. Gracias. E aquí tamén, porque sei que chegache, enseguida te uniche as nosas xentes e empezache a traballar a prol de Galicia. Para todos as miñas felicitacións e o meu agradecemento pola vosa actitude. Yolanda, si temos un futuro en Sempre en Galicia, tamén xo debemos a ti. Yolanda Díaz Gallego, 74 anos de Sempre en Galicia, que ela é parte dese festexo, dese aniversario. Moitísimas gracias, Yolanda, e cuídate que queremos chamarte cando cumplamos 75. Bueno, moita... Quero decir, cando cumplisteis 25, chamasteis a concurso literario, se presentaron varios libros e ganou os Irmandiños Anatomía dunha Revolución, que logo editou o Banco de Galicia 2 ou 3 anos despois, dos 75, que eran os 25 anos de Sempre en Galicia.
aí foi cando sempre en Galicia chamou a concurso para editar a obra que salira premiada e con ele estaba vencellado o Banco de Galicia e o patronato. O patronato sempre, sempre mirou en todos os aspectos, en todos os aspectos, por sempre en Galicia. E do Manuel Martínez, do Manuel Modesto Martínez, tuvo no ano 72 unha actitude moi forte para sempre en Galicia, para o apoio, para que sempre en Galicia seguira. Para todos unha aperta moi forte, Seara. Un biquiño moi grande para ti, Yolanda. Volvo a repetir o meu agradecemento. Xa son unha vella de 90 anos e daquela tiña 30 e tantos, Claro. imagínate. Bueno, moitísimas gracias, Yolanda. Un bico, cóidate moito, Querémoste moito. Gracias, igualmente. Camiños da miña aldea, mistura de terra e froles. Canto fai que non gozando, canto gozando vive monte. Tantos anos se botaron por riba diste meu corpo, que xa me teñen deitado, deixándome quitan sollo. Onde estades meus camiños onde estades? Camiños eu que vos fixen, somente fun camiñante. Non pisedes vos agora a miña vida ao remate. Non me levedes camiños, non vedes que estou chorando. E dame medo chegar ao lugar que está agardando. Ollo como peta choiva enriba do meu tellado. A choiva que me mollara polos camiños andados. Xa non poido ver o río, nin o monte do lugar. Xa non hai para min camiños onde poida camiñar. Onde estades meus camiños onde estades? Camiños eu que vos fixen, somente fun camiñante. Non pisedes vos agora a miña vida ao remate. Non me levedes camiños, non vedes que estou chorando. E dame medo chegar ao lugar que está agardando. Camiños non poido andar,
Camiños non poido andar, camiños non poido andar, Camiños non poido andar, camiños non poido andar. Bueno, vamos agora cas novas que nos veñen desde Galicia, pero antes tes uns comunicados aí, non, Ana? Sí, estamos recibindo saúdos ao noso WhatsApp, que, bueno, por certo, recordamos o 092 001 232, o WhatsApp de Sempre en Galicia. Recibimos saúdos de Victoria Couto, que nos di moi feliz cumpleaños, unha gallega que les escucha desde 1956 Qué bárbaro. y que el 23 de septiembre cumplirá 73 años. Gran reportaje a Yolanda. Victoria, tes que ir polo patronato, que Claro. xa imos nomear a cantidade de actividades que temos. Esta semana temos 2 actividades, tes que ir polo patronato e así coñecémoste Claro, claro. persoalmente. Tamén recibimos saúdos de José Piñeiro, moi boa entrevista, felicitacións a Sempre en Galicia e a Yolanda Díaz. E agora sí podemos ir ás novas do día de hoxe. Vamos a empezar por esta. Crecen as feiras do libro, que ben, non? Sí, tras o remate en Monforte da última das 13 feiras do libro, a Federación de Librarías de Galicia vende facer públicos os datos deste ano das feiras do libro en Galicia. En total foron 66 días de feiras entre o 19 de abril e o 24 de agosto, repartidas nas 4 provincias, sendo a máis longa da Coruña con 10 días. Segundo os organizadores, estes eventos tiveron o favor do público cun aumento do 12% entre os participantes nas actividades culturais programadas. Parte da clave deste incremento pode atoparse no aumento das librarías participantes, 152 en total, 11% máis que no ano pasado. Bueno, máis límites, está ben eso, máis límites aos pisos turísticos na zona histórica de Pontevedra. Segundo o rexistro turístico da Xunta, Pontevedra é a terceira das 7 principais cidades galegas con menos pisos turísticos. O ano pasado, o pasado mes de xuño eran 469 pisos turísticos inscritos nun rexistro, pero, a ver, a Xustiza reiterou recentemente que o estar rexistrado non exime aos impulsores destes negocios de cumprir as normativas urbanísticas que estipule cada concello. É dicir, que un piso turístico estea rexistrado non significa necesariamente que sexa un piso turístico legal. O goberno pontevedrés estende á zona histórica as restriccións ás vivendas turísticas que xa rexían no centro da cidade, só en edificios completos, baixos ou primeiros andares. A regulamentación pretende evitar males maiores na convivencia entre residentes e visitantes. Bueno, Galicia é pioneira no uso dun sistema de procura de desaparecidos. Galicia foi pioneira no uso dun sistema, de procura de persoas desaparecidas que combina o emprego de vehículos non tripulados coa intelixencia artificial. Este sistema, denominado Drone Finder, foi testado nun total de 11 misións de localización e búsqueda en zonas periurbanas, rurais e costeiras. Proporciona recursos para buscar e localizar persoas por diferentes medios, desde detectores de teléfonos móviles ata a análise do video das cámaras dos drones. Ademais, o sistema permite lanzar un aviso directo aos equipos de emerxencia, o que reduce os tempos de resposta e permite optimizar os recursos empregados nos operativos de busca. Bueno, ustedes saben que o Grupo Voz é o principal medio de comunicación de Galicia, pero ao morrer o seu presidente, que vai pasar coa Voz de Galicia tras a morte de Santiago Rey Fernández? Santiago Rey Fernández Latorre, que faleceu o pasado mércores. Pois o Grupo Voz conta cun xornal escrito, a súa división digital, unha radio e unha produtora audiovisual, entre outros activos, non? O seu control do mercado da comunicación e da publicidade en Galicia é case total.
coa única excepción do sur da provincia de Pontevedra e partes das provincias de Ourense e Lugo. Tras a morte de Santiago Rey, abres unha gran incógnita. Cal vai a ser o futuro deste emporio empresarial? Pois nos últimos tempos e tras os grandes problemas de saúde do falecido, o seu equipo de colaboradores máis cercanos comezaron a deseñar o futuro do Grupo Voz sen Santiago Rey. Este futuro de todo o Grupo Voz pasaría pola fundación que leva o seu nome, que pasaría a controlar o xornal e todas as empresas. Bueno, vamos a escoitar o vinculadas. grupo Saraivas. Deixaron ao neno de aprender a andar, deixaron que o peixe puidera nadar, e legalizaron que o trono tronare, que os nenos galegos, galego falare. Ai la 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 la, ai la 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 la, ai la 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 la, ai la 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 la. Xa poden na fonte a auga nacer, poden o campeiro a erva medrar, e legalizaronse as flores florecen, e os nenos galegos, galego falare. Ai la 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 la, ai la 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 la, ai la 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 la, ai la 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 la. Deixaron que a lúa na noite brilara, e legalizaron mareas no mare, e con un decreto os ministros mandaron os nenos galegos, galego falare. Ai la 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 la, ai la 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 la, ai la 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 la, ai la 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 la. Quedoulles a testa moi ben descansada, 800 anos oindo unha fala, ensino un galego para os nenos que o falan, quixera o decreto que facían falla. Ai la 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 la, ai la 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 la, ai la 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 la, ai la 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 la, ai la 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 la. Bueno, vamos agora a dar comunicacións do Patronato da Cultura Galega. Sí, xa imos comentar das distintas actividades, pero primeiro quero dicirche que Alba López enviounos tamén a súa mensaxe polo aniversario de Sempre en Galicia. Muchas felicidades a todo el equipo, los escucho desde siempre. Me despertaba de niña, Caramba. con la música del programa. Qué Mantienen vivo el amor por Galicia. Gracias, Alba. Gracias, Alba. Pois sí, no tocante ás actividades, esta semana tenemos dúas actividades. O xoves 5 estarán aquí en Montevideo e van ir ao patronato as tres estudantes e a súa profesora do Instituto Arcebispo Xelmírez de Compostela, que veñen a presentar no patronato os traballos que fixeron, un sobre o barrio de Vite en Santiago e outro sobre o tratamento das vítimas de violencia de xénero. Isto será ás 19 horas o xoves 5, o vindeiro xoves no patronato. Estaremos ali entón escoitando a estes estudantes do Arzobispo Xelmírez de Compostela. Que verán aquí a radio tamén, non? Sí, tentaremos telos aquí na nosa audición o vindeiro domingo, pero este xoves podemos estar ali con eles directamente no patronato ás 19 horas. E logo, o sábado 7, no ciclo de cine Mestre Mateo, o patronato exhibirá o filme Chiche e máis eu. Isto vai ser ás 4 da tarde, ás 16 horas, no patronato, 7 de setembro, sábado. Precioso para pasar un sábado de tarde. Sí. Sábado de cine. Para ir adiantando, aínda que non son esta semana, pero para ir adiantando, o día 13 de setembro temos unha actividade conxunta, os obradoiros de literatura e contacontos xuntos nun conto de Castelao. O conto é o relato de Castelao. Será unha actividade conxunta destes dous obradoiros do patronato, e o día 14, o día seguinte, chocolate e bingo ás 15:30 horas, teñen que facer as súas reservas en secretaría, claro, como espacio, sempre. Unha cousa que lles queremos lembrar tamén é que están abertas as inscricións para o grupo de viaxe 2026. Aínda quedan algúns lugares, ti sabes que hai que inscribirse
dende xa, porque o traballo deste obradoiro de viaxe a Galicia é ao longo de 2 anos, Claro. non somente para ir xuntando os cartos para poder facer Senón a tamén viaxe, para conocerse, senón non? tamén para coñecerse, para formar un grupo que é moi importante para poder viaxar xuntos logo, e tamén para ir aprendendo acerca dos distintos lugares que van visitar, acerca do itinerario, porque se fan un traballo moi riguroso no tocante a eso, verdade? Coñecer as distintas características, a historia, a xeografía dos lugares que van visitar. É unha viaxe preciosa. Así que abertas as inscripcións para o grupo de viaxe. Bueno, non, bueno, son bastantes actividades polo de agora. Bueno, pois vamos a escoitar a Lucía Pérez en este tema Terra. Cando mirei para os prados, axiña da miña aldea, enchime de aquel vento que era da miña terra. E foi o chegarme adentro cando acordei que era o que me dera a vida e tiña que devolverlla. Xa non teño moito tempo de deixala como era, verde cheiña de rosas mesturada con folerpas. Só quedou sen axuda, sen que ninguén a quixera. Chorou, berrou, dimo ela, esta bella e con enrugas. Fun o primeiro en fuxir, deixando que aquela terra recollera lluvia e sol e noites de lúa chea. Xa non teño moito tempo de deixala como era, verde cheiña de rosas mesturada con folerpas. Soia quedou sen axuda, sen que ninguén a quixera. Chorou, berrou, dimo ela, esta bella e con enrugas. Parei o tempo de noite, eu quería na máis vela, e sementala de vaguas pra despois volver unela. Xa non teño moito tempo de deixala como era, verde cheiña de rosas mesturada con folerpas. Soia quedou sen axuda, sen que ninguén a quixera. Chorou, berrou, dimo ela, esta bella e con enrugas.
Bergantiños es la ortopedia más completa del Uruguay. Todo tipo de prótesis, férulas y ortesis, miembro superior e inferior. Bergantiños tiene los técnicos más especializados para atenderlos en sus flamantes consultorios. Bergantiños, Chanay Joaquín de Salterain, teléfono 2400-2739. Hola, desde Cucha te queremos invitar a que formes parte de nuestra comunidad en YouTube. Cucha TV es nuestro canal de comunicación que te hará conocer de primera mano todas las novedades de tu compañía amiga. Suscríbete y hacé como miles de uruguayos que ya integran la gran familia de Cucha TV. Cucha, siempre iremos contigo. Amigos, os medios de comunicación en xeral son importantes para difundir os temas culturais ou distintos tipos de información. A radiodifusión en particular ten esas posibilidades de chegar aos lugares máis remotos. É difícil que aínda nos lugares máis isolados non se conte con un aparello de radio, pero a comunicación radial pode cumprir ademais outras importantes funcións, como é a de fortalecer a cohesión social e promover os valores identitarios dunha comunidade, no noso caso, por suposto, a comunidade galega. Sempre en Galicia, fundada en homenaxe a Castelao por 8 emigrantes galegos, Alfredo Somoza, Manuel Meilán, Xesús Canaval, Antón Crestar, Emilio Pita, Lois Tobío, Pedro Couceiro e Manuel Leiras, co obxectivo de promover o idioma e cultura galegos. Dos vellos fundadores, don Manuel Meilán foi quen máis tempo estivo ao fronte dos micrófonos de Sempre en Galicia. Por iso, neste día en que estamos lembrando o noso aniversario, quixemos escoitar un pouco a súa voz. O seguinte é un extracto de algúns comentarios que facía Meilán sobre a súa vida e que foron recollidos polo Arquivo Sonoro de Galicia do Consello da Cultura Galega. Eu xa desde cativo tiñan unhas ideas distintas ás que tiña meu pai. Eu xa non creía no réximen aquel. Sentíame un pouco aislado e con desexos de non ir ao servicio militar. Esa foi posiblemente a causa fundamental da miña ida a Bos Aires, onde tiña un irmán radicado e que foi o que interveu depois en este asunto. Tiña que salir antes dos 18 anos, porque xa aos 18 anos estábamos e xusto no ano 20-21 había habido en Marruecos unha cousa tremenda, que se conocía polo desastre da anual, que foi tremendo aquilo. E eu, que tiña que facer despois o sorteo para estar 3 anos no servicio militar, resolvín ir. Eu entrei a traballar axiña, aos 8 días xa estaba traballando. Era unha época en que non había os problemas que hai na actualidade. O mundo marchaba de outro xeito, sobre todo económicamente. E foi fácil entrar a traballar. Os 8 días xa estaba a traballar. A nostalgia, o agarimo que eu lle tiña e lle sigo tendo a Galicia. Esa é a miña gran pasión. Fora da miña familia, a miña gran pasión é Galicia. Non para vir a vivir nela, para loitar por ela desde a emigración. Penso que se todos os radicados en Galicia fixeran un período de emigrantes, Galicia hoxe sería outra cousa. Eran palabras de don Manuel Meilán xa na súa vellez, pero remataba este audio dicindo: A miña gran paixón é Galicia, non para vivir nela, senón para loitar por ela desde a emigración. Si todos os radicados en Galicia fixeran un período de emigrantes, Galicia hoxe sería outra cousa. Así dicía Meilán. Por iso, sempre en Galicia estará sempre ligada ao sentimento máis noble da patria. Por iso, en cada fogar emigrante soaban e soan, na mañá domingueira, as verbas de Manuel Meilán. Bos días, galegos, eiquí sempre en Galicia. Achegando a cada un o caloriño da lareira, o sabor dos grelos, o son da gaita e as verbas dos avós, enchendo, en fin, de morriña a alma de cada galego. Pero ainda hai máis. Sempre en Galicia achegaba e achega as verbas dos nosos poetas e pensadores, Rosalía, Cabanillas, Curros, Castelao e moitos, moitos máis.
axudando a crear e manter unha concencia nacional de pertenza a un pobo coa súa propia lingua e o seu xeito de ser. E todo iso despois de 74 anos de vida. Sementarei, loguiño de clarear, en tanto no pobo medre un meniño, un bello e un cantar. Sementarei, loguiño de clarear, en tanto no pobo medre un meniño, un bello e un cantar. Un meniño revoldeiro que fale na lingua vai, que suba os vexedeiros a froita verde roubou. Sementarei, loguiño de clarear, en tanto no pobo medre un meniño, un bello e un cantar. Sementarei, loguiño de clarear, en tanto no pobo medre un meniño, un bello e un cantar. Un vello que dé consellos, un rostro de fume pan, que conte contos os nenos do pouco e do paspallón. Sementarei, loguiño de clarear, en tanto no pobo medre un meniño, un bello e un cantar. Sementarei, loguiño de clarear, en tanto no pobo medre un meniño, un bello e un cantar. Un cantar de redención, un bello e novo cantar, que troque a desolación nun limpo e carborión. Sementarei, loguiño de clarear, en tanto no pobo medre un meniño, un bello e un cantar. Sementarei, loguiño de clarear, en tanto no pobo medre un meniño, un bello e un cantar. Loco deixaime morrer entre dous recos queimado, cando veñan os solpores dos homes esfamiados. Sementarei, loguiño de clarear, en tanto no pobo medre un meniño, un bello e un cantar. Sementarei, loguiño de clarear, en tanto no pobo medre un meniño, un bello e un cantar. Amigos, antes de irnos, queremos agradecer todos os saúdos que estamos recibindo e que compartimos coas firmas anunciadoras deste programa, pero tamén cas nosas compañeiras que perante toda a semana procuran recoller noticias novas para que este programa chegue todos os domingos aos fogares de todos os... Carmen González, Francis Queijo e Maribel Calderón, que ademais de nosotros dous forman o equipo de Sempre en Galicia. Exactamente, estes 74 anos tamén elas teñen moito que ver. E recordade que este xoves agardamos a todos no patronato, este xoves 5 de setembro agardamos a todos ás 19 horas para estar ali con estes estudantes do Instituto Xelmírez de Compostela e o 7 o sábado a ver un lindo filme. Bueno, hasta o domingo que ven, amigos, que sexen moi felices. Ata domingo. Sempre en Galicia, fina a súa audición de hoxe e voltará o domingo ás 9 da mañán para traervos verbas e cantigas. Saúde e terra.